presidente. Moitas gracias. Está ben, hasta tú estás aquí. Hai que lo poner, hai que poner. Se subera. Muy bien. Bueno. Luego vas con esto. Mira, cuidado atrás. No, pero eso é unha maneira máis Hola, perdón. Hola, claro. Por favor, solo faltaba. Estamos más que preparados. Para que tenga un mantenimiento. Imitación madera. De fenoles, sí, es imitación madera. Temos un verán por diante que eu espero que sexa excepcional, con cifras turísticas de récord pero con sentidiño. Non temos que obsesionarnos co número de visitantes, co número de turistas, pero tamén temos que decirlle a xente que aquí en Galicia os esperamos cos brazos abertos, que aquí en Galicia, facendo as cousas ordenadamente, cabemos todos, polo tanto, o que estamos conseguindo xa, que a xente veña cada vez máis tempo, que non veña só nos meses centrais do Brao, que é certo que eso vai ser sempre así, porque o tempo de vacacións de moita xente, pero aquí non hai máis que ver Sanxenxo como está moitas fines de semana e como está xa pois, no mes de xuño, como está no mes de setembro, incluso no mes de outubro, agora que vai pouco a pouco mellorando as conexións ferroviarias, cada vez vamos a estar máis cerca, sobre todo nos fines de semana de todo o ano, e, por lo tanto, o que temos que facer é planificar todo isto, estar preparados para recibilos e aproveitarnos de que agora Galicia está máis de moda que nunca, e, por lo tanto, vamos a coidar especialmente aquelo que fai que a xente veña a visitarnos, aquelo que está facendo que moita xente que antes iba a outros lugares de España, agora veña a Galicia, e como temos referentes, sitios que todo o mundo coñece e que identifica a Galicia por 4 ou 5 lugares, este é o lugar por excelencia. Por lo tanto, todo o que fagamos aquí estará ben feito e eu aquí manifesto a disposición da Xunta de Galicia a seguir colaborando con un alcalde tan listo como Telmo, con a corporación municipal que plantexa as cousas como hai que plantexalas e que consigue un antes e un despois, que eu tamén estou de acordo, hai que poñer imaxes para que a xente vexa o esforzo que facemos, porque ese esforzo, ademais, se fai cos impostos das persoas. Non son cartos de ninguna administración, son cartos da xente e a nosa misión é invertilos ben e aquí, sinceramente, creo que están ben investidos. Moitísimas gracias.